Chegamos no Illa de Ons ao porto de Capetón. Vagamos toda a noite, Maior e máis eu, sen parar de beber, sen parar de berrar, cuns borrachos que vivían no bar. Levanta xa o risón, que ven por aí o patrón, co seu andar miudiña. Eu quero voltar, eu quero voltar, eu quero voltar a miña terra galega. Eu quero voltar. Xuntámonos cos Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que xuntos nos imos mergullar nese momento no que, ás veces, atopamos a diversidade sexual. Podes pensar que son raro, podes encher de rir, podes botar media vida rajando, pero hay algo que te gusta de mí, sabes que sí, sabes que sí. Podes dicir que dou asco, os teus amigos tamén o din, podes joderche e podes negalo, pero hay algo que te gusta de mí, e sabes que sí. Sí, sabes que sí. Perdón por ser tan sexy, perdón por ser así, perdón por cada cousa que fago cando quero verte aquí, perdón por ser tan sexy, perdón, perdón, perdón. A intolerancia homófoba orixinouse entre os séculos XI e XIV, pero, curiosamente, ao mesmo tempo que se xeraba o presuízo anti-homosexual, pois mantívose un ideal de amizade entre homes con formas de relación que na actualidade pois consideraríamos amorosas. No trovadorismo galego atopamos diferentes textos que falan de homosexualidade e lesbianismo, daquela diversidade sexual que existía soterrada na Idade Media. Si comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Hoxe nas nosas crónicas do antigo reino de Galicia imos falar dos primeiros matrimonios ou das primeiras unións que se produciron de forma contractual entre dúas persoas do mesmo sexo en Galicia. Primeiro falemos dunha, de Marcela Gracia Ibeas e Elisa Sánchez Loriga. Foron dúas mestras galegas. As dúas mulleres pois constituíron o segundo matrimonio entre persoas do mesmo sexo do que hai constancia, sendo o primeiro datado en período medieval. Casaron o 8 de xuño de 1901 na Coruña, a 7 da mañá na igrexa parroquial de Sanxurxo. E para cadalo, Elisa pois tivo que adoptar unha identidade masculina, converteuse en Mario Sánchez, que era un curmán seu, que morrera nun naufraxio. A súa unión matrimonial realizouse máis de 100 anos antes de que a lei permitise o matrimonio entre persoas do mesmo sexo, co que este feito pois pode considerarse un precedente do matrimonio homosexual en España. Esta historia tivo moita repercusión ata nos xornais da época cando se destapou o engano, e hoxe mesmo pois teñen tanto Marcela como Elisa unha rúa adicada na Coruña. Sen embargo, o primeiro matrimonio gay pois pudo ter lugar case 10 séculos antes, na época medieval, e no noso antigo reino de Galicia. Sucedeu o 16 de abril de 1061. Chamábanse Pedro Díaz e Muño Bandilaz e compartían unha vivenda lindeira a igrexa de Santa María de Ordes no municipio ourensán de Raíz de Veiga. En el, pois, neste matrimonio profundizou Carlos Callón no seu libro Amigos e Sodomitas. Iso sí, non foi un matrimonio eclesiástico, senón un emparellamento institucional no que ambos homes
prometían coidados e asegurarse herdar os bens do seu cónxuxe. Algo parecido, pois, o que serían hoxe as unións civís, non? Non foi o único caso que tivo lugar en Europa durante a Idade Media, pero sí o máis antigo da Península Ibérica. Puido haber outros anteriores, aínda que estes pois, non están documentados, polo que a parella considerase a pioneira no matrimonio homosexual na actual España e Portugal. O escrito estaba depositado no tombo do mosteiro de Celanova, ata que foi trasladado ao Arquivo Histórico Nacional de Madrid, un espolio que se estendeu a outros centros de documentación do antigo Reino de Galicia. No capítulo anterior falamos da lírica trovadoresca galega e hoxe, en Bailando con Reis e Raíñas, pois imos falar da diversidade sexual na Idade Media. Carlos Callón pois fixo unha achega á historia da homosexualidade na Idade Media a través da tese que presentou na Universidade da Coruña pois hai xa 5 anos, non? En a que deu conta pois de novos textos no trovadorismo galego que falaban de homosexualidade e lesbianismo, non? En febreiro de 2011 gañou tamén o premio Vicente Risco de Ciencias Sociais, iso xa choveu, coa aquela obra Amigos e Sodomitas, non? Que tamén pois levou o premio Fervenzas Literarias ao mellor ensaio dese ano, non? E está connosco, que é mellor que poder falar con el sobre todo isto, non? Que tal, Carlos? Benvido Hola, moi boas. Benvido a Bailando con Reis e Raíñas. Obrigado, obrigado. É verdade que o tempo pasa a voar. Xa uno Sí. xa choveu. É verdade que choveu, mas por outro lado, esa sensación de que parece que foi onte tamén. Bueno, nos agradecementos da túa tese comezabas agradecendo a Manuel Ferreiro como sabio Sherlock Holmes do trovadorismo, non? Podemos dicir que había pistas, só había que seguilas un pouco, non? Da existencia de relacións sexuais e de afectividade intensa entre homes ou mulleres nas cantigas medievais. Sí, eu de feito o que fixen foi comezar por seguir esas pistas. A miña sorpresa foi que había pistas que aínda non se tirara suficientemente do fío, ver que moita xente que dicía encontrei un texto que é interesante que fala da homosexualidade na literatura medieval, mas é o único que vemos un caso de homosexualidade. Entón, continuaba lendo bibliografía e outro texto, outro artigo, outra tese, dicía, encontrei unha cantiga que é a única que fala de homosexualidade sen revés burlesco. E xa non era a mesma que a anterior. Entón, claro, vas sumando todas e encontraste cun debuxiño. É como que cando faz estes, non, te quedas que xuntar os puntos e acabas vendo unha figura diferente. É verdade que eu, claro, comecei a traballar isto xa cando era estudante na carreira, como en tantas cousas, pois serviume de combustível o entusiasmo, de ver que había cousas para contar. Curiosamente, Foucault dicía que a identidade homosexual non surdiu ata o século XIX. Iso é porque non coñecía, non, a literatura medieval galaico-portuguesa. Bueno, nin el, nin ata moi poucos anos, hai moitos de nós, non? Porque, quero dicir, aquí había cousas, pero había que sacalas, non?
Sí, a ver, digo tamén isto con toda a humildade, non que faríamos nós sen que Foucault abrise tantos camiños. O que acontece é que, claro, é verdade que ás veces lese dunha forma tan estática o que pode chegar a dicir algún pensador, como se fosen versículos e non o traballo dun pensador, exactamente. Entón, encontramos con que Foucault, efectivamente, na historia da sexualidade, fala dunha data concreta no século XIX como posible aparecimento da homosexualidade. Se lemos a historia da loucura del, da outra data anterior, co cal a cuestión é que, sobre todo, o que nos quere orientar Foucault é que se trata dun proceso social, dun proceso histórico, que non é algo que en realidade a forma de conceptualizarmos a sexualidade muda ao longo da historia, aínda que haxa elementos que continúen, que funcionen como leis de ferro, non do inconsciente, todo isto, das pulsións, mas xa é outra área que en realidade a nivel sexual, a nivel histórico, pois que muda esa visión da sexualidade. Entón, que efectivamente non é o mesmo como podemos, pois iso, percibila no século XIX, XVIII, XVII, XVI, XV, mas o que é importante é observarmos o que din os textos de verdade. Ese sí que é o reto fundamental. Eu foi o que humildemente tentei facer neses traballos que indicabas, en Amigos e Sodomitas, na tese de doutoramento, en fin, que continúo a sentir como un work in progress, como un traballo que aínda non está terminado. De feito, a tese non a publiquei, estou aínda barallando varias posibilidades sobre o xeito de publicala, que xa non é o documento de 2017, é dicir, continuo a traballar nela e continuo, por tanto, tamén a repensar moitos deses textos, moitos deses documentos, e o reto fundamental, lermos nos documentos o que os documentos din. Iso é o máis complicado, porque ás veces téndese a ler homofobia en documentos que non son homofóbicos, ou téndese a exagerar a homofobia en documentos que non son homofóbicos, ou téndese a non observar a posibilidade, cando menos, dunha hipótese homosexual, que non sempre podemos fechar con total certeza, igual que non podemos fechar con total certeza moitas das hipóteses interpretativas das cantigas medievais, mas téndese a fechala, mesmo fronte ao que poden chegar a dicir os textos de forma explícita. Se cada estou a ser moi teórico. Vou dicir con algunha cousiña concreta. Por exemplo, unha cantiga que di: Don Tiso Pérez quería o xeu ser guardado do trebello seu. Non? Xa como comeza, non pois é un home que se lamenta dicíndolle: mira, Tiso Pérez, non veñas en riba de min outra noite máis, déixame en paz polo menos unha noite, porque trebellas moi mal. Non? Entón, esa cantiga, primeiro, houbo quen mudou e onde puña ser guardado, ser guardada, porque non podía ser que fose un home que se queixase dun mal amante. Entón, cando se mudou o manuscrito nas edicións contemporáneas e se interpretaba que era unha muller queixándose dun home, entón aí interpretouse que era un mal amante. Cando alguén dixo: non, ollen, é que isto non pode ser así, aí pon guardado, ben redondiño, ben circular, por tanto temos que interpretar como que pon. Entón, a partir de aí hai xente que di: é unha sátira homofóbica. Homofóbica? Hai algún momento neses versos onde diga que é mau que se deiten dous homes? En ninguna parte. En un momento di que hai que castigar a esas amantes? En ninguna parte. O que di é que é un home que se queixa dun mal amante. E, por tanto, é importante lermos nos textos o que eles di. Ti, precisamente, ao fío disto que estás a dicir, non? Tiñamos constancia de que analizaches ata 87 cantigas, non sei se xa son máis, pero eso que sabemos que tiñas analizado. Como se aborda esta diversidade sexual? Desde que perspectivas? É dicir, destacando o amor nas cantigas de Amigo de Amor ou como sátira nas de escarnio ou maldicer? Cales son as formas nas que se atopan recollidas as significantes homosexuais? Pois, sobre todo, son nas sátiras, iso é verdade, o cal non quer dizer que xen sátiras homofóbicas, senón que as sátiras permítenos ter unha visión máis aproximada á realidade do día a día. Non? As cantigas de Amigo e de Amor, como sabemos, son idealizacións do amor. En fin, o amor tendemos a idealizalo aínda a día doxe, ás veces para sobrevivir, non? Pois idealizas o que sabes que non hai e esas cousas, non? Dicía Lacan que amar é dar o que non se ten a alguén que non o quer. Non? Entón, as cantigas de Amigo e de Amor son unha tentativa de resposta a esa cousa tan complicada que é amar e recibir amor. Entón, máis claro, idealizadas.
unhas do lado idealizado masculino, outras dun lado idealizado feminino. Mais nas sátiras encontramos cunha realidade máis diversa en absolutamente todos os sentidos. É algo fascinante das sátiras galego-portuguesas medievais é que son, a pesar de que poden chegar a tratar temas obscenos, temas escabrosos, temas escatolóxicos, temas sacrílegos directamente, onde cuestionan a Deus, onde din de Deus todas as cousas posibles, non? E inesperadas nunha sociedade que esperamos teocéntrica, a pesar diso, esas cantigas están moi elaboradas. Non son cantigas feitas en calquera momento, non vou utilizar aquí 4 palabras que sexan obscenas, vou dicir unha cousa sacrílega e facer unha má rima. Non. Están moi ben elaboradas, cunha arte poética sorprendente. E asinadas, mesmo, estaban tan orgullosos de dicir as maiores barbaridades que asasinaban co seu nome. Mesmo que fosen reis, mesmo que fosen importantes señores feudais, mesmo que fosen importantes nobres, asinaban co seu nome porque estaban orgullosos de dicir que, en fin, pois que ían, en fin, o que sexa. Non sei se se pode escoitar en todas as audiencias, mas case puntos suspensivos para que a xente imagine o pior. Entón, iso xa é algo sorprendente. E do mesmo xeito, iso permítenos ver unha realidade máis diversa e amatoria, non? Pois mesmo nas cantigas de amor que se rin, non? De esta persoa que di que morre por amor e que pasa, tanto morre por amor e non para de resucitar ao terceiro día. Entón, non é extraño que nese contexto nos encontremos con cantigas que nos falan iso da diversidade, dun trovador que ama dúas mulleres ou polo menos unha delas, mas sabe que elas dúas están en parella, entón laméntase diso, non? Que non esquece o amor que teñen, e iso dalle raiva, mas non é unha cantiga propiamente homofóbica, é unha cantiga de desamor, de despeito. Outra cantiga onde nos falan de Marimateu, esa sí que é unha cantiga pois, en fin, moi non sei se me escoitades ben, na rúa pasan aí cousas. pasan cousas, mas aquí non entran. Iso, unha cantiga como dedicada a Marimateu por Afonso Eanes do Cotón, que di literalmente, non? Marimateu, que és tan gostosa de cono como eu, non? Ou seja, cousa máis directa é imposible. Entón, é lógico que encontremos ese rexistro máis no ámbito satírico. Tamén, ollo, sobre esta cantiga é moi interesante como a crítica contemporánea, algunha crítica contemporánea se sentiu tan incómoda con esta cuestión que mesmo chegaron a dubidar se María Mateu era ou non lésbica. María Mateu non sabemos nada máis que esta cantiga. Non é como poden chegar a dubidar? Quero dicir, nós non sabemos se é un insulto, se é o que sexa. Mas claro, que haxa críticos serios que digan María Mateu podía ser bisexual. Perdón, por que? Por patacas, quero dicir, como se desvían do tema porque lles custa demasiado asumir que a diversidade sexual existiu desde sempre. Ollo, mas tamén existen nas cantigas amatorias. Falaba xa de autores. Bernal de Bonaval é un dos autores máis célebres dos nosos códices, é unha das figuras que destacas, ademais, Tinas, nos traballos que estivestes facendo, non? E destacas as invectivas que se recolleron, non? Contra el. Contanos un pouquiño sobre a figura de Bernal de Bonaval. Sí, claro, de Bernal de Bonaval, que é un nome que nos soa un pouquiño a todos e a todas, non? Porque é unha figura importante que nos repiten en terceiro da ESO, en primeiro de bachelato, ou cando for nos nosos casos. Que coñecemos del nos cancioneiros? Coñecemos cantigas ben comportadiñas. Cantigas de amor, cantigas de amigo, de acordo cos unha tensón así que non ten maior... así, pois, que en principio non di nada, parece que é unha persoa, non, sen máis un autor, que mesmo pode algunhas persoas sen a creer se sería sincero nese amor que traslada nas cantigas, o cal tamén é un debate tan inútil como outro, non pensar na sinceridade desas cantigas. O que nos sorprende, claro, encontrar en cantigas satíricas, en composicións satíricas, como falan del como iso, como un home que gosta de outros homes, e mesmo que gosta de outros homes dunha forma moi intensa, non? Que co cal hai como iso, insinuacións de promiscuidade, mesmo, nalgúnas cantigas podría ser interpretável como de efeminamento, pero tamén como algo interpretável. E interésanos observar iso porque tamén podemos ver nesta situación o caso de algúns
autores moi importantes da lírica medieval, dos que coñecemos moi pouco, e se atendermos ao que di as cantigas críticas que a eles se refiren, pois habería que falar de que non só foron heterosexuais todos eles, non? Iso tamén é interesante. E sempre todo isto colocando os matices de que, aínda que é un enorme tesouro que conservamos, é un enorme tesouro, como ben indicaches, a dimensión europea, a dimensión mundial da literatura medieval galego-portuguesa é enorme, no entanto, tamén hai que lembrar sempre que o que coñecemos é pouco e que é a punta do iceberg dun espectáculo trabadoresco que foi moito maior, mas do que non conservamos testemunhos fundamentais, non? Pensemos, por exemplo, que de boa parte da nobreza galega non conservamos nada, non? Entón, iso tamén nos dá lugar a unha imaxe distorsionada e hai determinadas etapas das que non conservamos tampouco nada. Entón, temos que tentar reconstruir estas cousas e tamén a biografía de xente como Bernal de Bonaval ou a biografía de Pero da Ponte a través deses testemunhos. E con certeza, se lle facemos caso aos testemunhos que conservamos, Bernal de Bonaval, heterosexual nos termos actuais, non era. Tamén en Santiago falas do amor de dúas mulleres, de Sancha e de María. Exacto, sí. Ademais, aí estou humildemente feliz porque o Consello de Santiago decidiu colocar unha placa na Rúa da Moeda Vella, que é onde sabemos que moraban elas, así o día a cantiga de Xoán Vázquez de Talaveira, non? A propósito de Talavera da actual Talavera de la Reina, e compuña nun galego magnífico, nun galego sen o que non lle podemos reprochar nada, non? Está perfeito. É moi interesante porque nos fala dese casal de mulleres sen criticalas, sen criticalas, é unha sátira, sen criticalas no sentido de pedir por elas unha pena de morte, ni nada por estilo, por seren un casal de mulleres, co cal vemos un discurso que ia alén do que podemos encontrar nos documentos litúrxicos e teolóxicos da mesma época. En sentido, a información que nos fornece tamén a literatura galego-portuguesa medieval é fascinante. Tamén neste aspecto, como en moitos outros, non? Mais iso, non coñezo outro caso en toda Europa onde se nos fale dun casal de mulleres, se nos indique o nome, se nos indique a rúa onde vivían e que non fose para tentar condenalas. Sinto que só perdo tempo cando vou escoito ese murmurar que asoma polo vento e só trae tormento dende o despertar. Sinto que só perdo tempo cando vou escoito ese murmurar que asoma polo vento e só trae tormento dende o despertar. E agora só me queda asumir que todo iso que me chega é parte desta nosa guerra que ti promulgas vendo esa bandera branca enorme que ondea no bando que ninguén escolliu. E agora dame unha verdade, non me des unha mentira que oculte todas as tuas feridas en min, fodendo toda a miña vida, dándome no que doía, meténdome nun sucio bucle sen fin. Como dirías que se comeza a detectar a intolerancia homófoba? Cando se comeza a detectar contemporaneamente ou... Non, nesa época. Nesa época, claro, aí sigo sobre todo os traballos dun historiador que admiro moitísimo, que xa faleceu hai moitos anos, que é John Boswell, non? A verdade é que para min utilizar o coñecemento das pesquisas de John Boswell e aplicalo á literatura galego-portuguesa medieval foi clave para eu poder avanzar no camiño, non? E poder achegar algunhas cousas sutís tamén, non? Mais que poden marcar coñecermos un pouquiño máis. Entón, o que apunta John Boswell é que ten a ver efectivamente co aumento do poder da monarquía, non? Nunha crise que se ten chamado tamén do aumento da intolerancia, da sociedade represora, non? É o termo que se ten utilizado. Un momento no cal se pasa dunha situación na cal había grupos sociais
que podían non encontrarse nunha situación de poder, mas que, no entanto, non se aspiraba a que fosen destruídos, non? Esa mudanza nos últimos séculos da Idade Media é o que explica tamén como se reconfigura ese discurso e tamén como se reconfigura o pasado, que isto é importante, porque sei que hai moita xente que lle choca isto e que ás veces cando len pensan que é mentira porque escoitaron toda a vida que a historia é diferente, mas nos 1000 primeiros anos de historia do cristianismo non hai pecado de sodomía, non hai ningún pecado para homes que se enamoren ou teñan relacións sexuais con outros homes, nin mulleres que teñan relacións sexuais ou que se enamoren de outras mulleres, non existe. E chama a atención como se foi construindo históricamente, sobre todo a partir do século XI, mas sobre todo, aínda collendo máis forza, nos séculos seguintes, ese discurso onde se reelabora mesmo o pasado, onde pasaxes da Biblia que se referían, por exemplo, a falta de hospitalidade, como é o caso de Sodoma, acaba por entenderse como unha condena de homosexualidade, que quen lea o episodio da Biblia sen eses óculos non previos, verá que é difícil de entender. Iso, claro, vai aumentando e iso contemporáneamente, xa na Idade Moderna se produce con todo o fenómeno da Casa de Bruxas un novo exponente, xa na idade contemporánea aumenta xa con esta nova conceptualización da homosexualidade, heterosexualidade, non? Nun sentido contemporáneo, onde tamén se continúa a refacer o pasado. E documentos que se ven que din unha cousa, pois enténdese que non poden dicir o que se esperaba, non? Entón, encontras un documento onde dous homes se unen, onde din que van compartir toda a súa vida, onde din que se unen por motivos de afecto e non por motivos económicos nin familiares, que no caso de que se enfaden, cada un, en fin, é o mesmo, lle indica un procedimento de separación, que cada un leve a súa verdade, quero dicir, que a única unión é por afecto. Enténdese que iso non... Pois nada, que non, é imposible entender que era un matrimonio. Entón é como... ou ves nunha cantiga uns pronomes femininos que non esperabas dunha muller que fala o amor por outra muller, como é o caso da composición Dicía la Ventallada. Entón, os editores o que fan é modificalo porque o documento non pode dicir iso, non? Entón, sí que é preocupante como contemporáneamente se continúa a deturpar o pasado. Fíxome graza cando comecei a ler textos teus unha reflexión que facías que eu mesmo debatí na universidade hai xa máis de 30 anos, probablemente. A idea de que a baixa Idade Media pois era unha sociedade moito máis pechada do que en realidade era. Sí, en xeral a Idade Media, non? Tense así esa imaxe sempre. E a min preocúpame como ás veces algunhas persoas, mesmo do ámbito académico, tenden a repetila. Xa non digo no ámbito da cultura popular, desa falsa Idade Media que vemos en series como Xogo de Tronos ou A Casa do Dragón, non me contes non estou ao día faltame episodios por ver. Pero spoilers. Mas é moi interesante como para imaginar en esa Idade Media colocaron un pecado de sodomía que non aparecía nos libros, e máis é curioso, sodomía nunha obra de ficción na cal non existe Sodoma porque non existe a Biblia, non existe, mas é como que lle dá máis forza a esa imaginación da Idade Media como algo escuro, das tebras, pechado, dun teocentrismo que abranxe toda a sociedade. Claro, de repente encontraste coa literatura galego-portuguesa medieval onde non hai nada diso, por un exemplo. Estes textos escritos en galego, pensas que poden ser cruciais precisamente para trocar ideas preconcebidas, bueno, pois pola adulteración que se fixo durante moitos anos dos textos históricos? Eu espero que sí, mas é verdade que como é bater nun terreo que levamos anos e séculos escoitando unha cousa diferente, hai xente que lle custa ver o que nos documentos se di. Eu ás veces tamén, por exemplo, cando publiquei o libro Amigos e Sodomitas, que agora xa está, en fin, quedan moi pouquinhos exemplares, se non está xa esgotado, pois está case esgotadiño. A miña sorpresa foi que nada máis recibir o premio, publicouse unha reseña do libro.
cando o libro estaba inédito. Entón, claro, foi como eu respondín agradecendo o interese e esperando a que a reseña pudesen ler o libro, non? E iso que é un caso xa máis extremo, máis indica moitas actitudes. Ás veces respostas mesmo no ámbito académico que din, pois, ás veces tamén no ámbito académico é útil encontrar un púxil co que rebater para colocarte ti nunha posición na cal dis, non, porque non como di esa persoa, non? Son os xogos así do ámbito académico, a triangulización da crítica tamén, en fin, eses xogos que xa están estudados. Mais, a onde quero ir? De xente que, por exemplo, di, porque Callón di que nesta cantiga é homosexualidade cando... claro, eu hai cantigas nas cales digo explícitamente que é homosexualidade, porque as cantigas así o din explícitamente, e noutras o que digo é que non se pode desbotar, que non hai elementos filolóxicos para desbotar iso como unha posible leitura. E sorpréndeme cando eu conclúo que hai varias posibles leituras nunha cantiga, e unha delas é homosexual, outras son outras interpretacións posibles, como se repara só nese detalle, entón a partir de aí, como hai o preconceito de que a persoa que investiga sobre estes temas é unha persoa obcecada, unha persoa que non sabe ver nada máis, que ve un vaso de auga e xa está pensando, non, é este prexuízo, a partir de aí tamén se utiliza académicamente para tentar deslegitimar pesquisas. Ou ás veces encontreime tamén con algunhas obras onde citaban o meu libro e víase que non o leran, non? E dixían, non, porque neste libro dice isto, mas é difícil de considerar polo outro. Digo, mas non leron nin as conclusións, nin pasaron o traballo de ler as conclusións. Entón, é difícil superar non? E tentar ir a leituras que vayan alén do que nos teñen dito. Isto non quer dicir, ollo, de algunhas conclusións poden ser acertadas, noutras conclusións poden non ser acertadas. Iso que temos que realizar o debate en base aos documentos, en base aos coñecementos históricos, non en base aos preconceitos que teñamos a priori. E algo que, como nos contaches, Xose, pois vai seguir facendo, así que estaremos moi atentos a todo o que nos contes, nos próximos meses ou anos, cando sexa. Que moi agradecidos a que estiveses con nos, Xose, aquí Bailando con Reis e Raíñas. Obrigado eu e parabéns polo vosso traballo, porque é moi necesario recuperarmos todo isto do noso pasado e recuperarmos tamén a memoria do reino. Unha vez que, cando estaba facendo Amigos e Sodomitas, de feita, ademais de cantigas medievais, tamén abordei algúns episodios históricos e lembrome cando, por exemplo, tratei o tema de Paio, non, de San Paio, de martiroloxia, todo isto dele, é unha historia fascinante, que nun documento latino aparecía oriundo da Galiza. E a traducción castelán puña procedente del Reino de León. Era curioso porque era unha edición bilingüe latín-castelán, co cal calquera persoa que tivese ollos, aínda que non soubese moito latín, vía o disparate, non? Entón, en fin, que ainda temos que combater todos eses disparates. Entón, parabéns e obrigado. Pois así rematamos un novo capítulo de Bailando con Reis e Raíñas. Hoxe, a lírica trovadoresca levounos pola diversidade sexual na Idade Media. Se credes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía.